Hoxe esta convocatoria é para anunciar que non me presento como candidata ás eleccións do ano 2019, ás eleccións municipales do Concello de Meaño. E, bueno, aínda que o partido fai moito tempo que o sabía, pois creo que xa é hora de anuncialo, porque o partido terá que traballar para buscar un candidato para Meaño. Así anunciou Lourdes Ucha que non optará a reelección nos comicios municipais de maio de 2019. Ucha accedera á alcaldía no 2012 tras o falecemento do seu antecesor, Jorge Domínguez. No 2015 conseguiu manter o cargo, aínda que a piques estivo de perder a maioría absoluta. Agora asegura que a súa retirada se debe a motivos persoais. E eu xa valorara deixala. É verdad que en maio, debido a un revuelo político interno do Partido Popular en Meaño, pois tuve moitos apoios, moitas chamadas de veciños, de colectivos e de amigos e de todo, e, bueno, pois nun momento determinado sí pensei en valoralo e deixar un pouco aparte a miña decisión que sí estaba tomada. Pero, bueno, pasou maio, seguimos traballando e como dixen na presentación, pois pesou máis a miña postura que levaba pensando moito tempo, que xa era o momento de pasarme á segunda fila. Na súa comparecencia, a alcaldesa estivo acompañada do presidente do PP provincial. Alfonso Rueda negou que o candidato vai a chegar de outra formación que non sexa do Partido Popular, e que os últimos meses falouse dunha posible alianza co candidato independente, José Aspérez. O candidato ao Partido Popular de Meaño salirá do Partido Popular de Meaño. Se a pregunta é se o candidato do Partido Popular en Meaño vai ser alguén que este nun partido independente, a resposta é non. Rueda anunciou que agora porán en marcha un proceso para escoitar a todos os membros do Partido Popular de Meaño na procura do mellor candidato posible para defender a alcaldía na vindeira cita coas urnas.